dúas cousas. O que comentaba dos seguros ciclistas, eu coñezo un formato que é o formato asociativo, que non é suficiente para a xente que fai tal, pero sí que existe ese formato. As asociacións ciclistas poden facer un seguro colectivo que lles cubre a todas, pero entendo que non é suficiente porque son casos puntuais e hai que ver se fan falta outro tipo de fórmulas que eu penso que van sobre todo polas cuestións máis pedagóxicas e de ensino de seguridade vial, que non é preciso facer outro tipo de cuestións. Pero bueno, vou a falar despois un pouco sobre eso. E tamén sobre o Pontevedra, por engadir unha anécdota. Unha vez un amigo meu de Ourense que veo a Pontevedra me dixo: que pasa que en Pontevedra se tiran os peóns aos coches? Digo, non, que en Pontevedra os peóns teñen prioridade, temos esa costume porque ao final é unha cuestión pedagóxica e todos os coches xa vamos preparados sabendo que o peón ten prioridade, pero si xente que venda fora percibía esa sensación, pero bueno, porque a cidade esa está bastante concienciada nese sentido. Bueno, vou a comentar así algunhas cuestións que vostede comentou e algunha cousa maiores. Totalmente de acordo coa cuestión da sinistralidade co tema dos animais. Nesta comisión se ten falado sobre esta cuestión. Evidentemente o tema da sinalización ven por aí, por cubrirse as espaldas da administración, pero bueno, entendemos que a administración ten que dar solucións e non cubrirse a espalda. Hai que buscar fórmulas. Que comentaba o representante dos cazadores que estiveron aquí, que había fórmulas e había métodos como elementos reflectantes, que se hai unha luz, sobre todo de noite, o animal ve o reflexo, frena. Bueno, que hai distintas fórmulas nas que hai que avanzar. Co tema dos peóns, eu aquí tamén, bueno, me parece unha boa opción o tema de facilitar os chalecos reflectantes, pero como comentaba Vara, hai outros elementos ao redor que fan que teñamos esta incidencia de sinistralidade en peóns. Eu aquí tamén meto os ciclistas, porque nestas cuestións que eu vou a comentar penso que poderíamos meter tanto peóns como ciclistas. Nos consideramos que un dos principais problemas polos que hai tantos atropelos de peóns e ciclistas é que en Galicia moitas das vías principales que atravesan o territorio pasan por núcleos moi poboados, non? Ante esta situación nos defendemos que cando hai intensidades medias de vehículos moi altas neste tipo de estradas que pasan por núcleos de poboación, que hai que buscar formas para tratar de desviar o tráfico do centro do núcleo, buscar medidas de calmado de tráfico e demais. Saber un pouco cal é a súa opinión sobre esta cuestión, se é un dos elementos máis importantes onde hai que actuar. Outra cuestión tamén ten que ver coa normativa, co crecemento co crecemento urbanístico e a modificación das zonas urbanas, dos núcleos de poboación. Moitas estradas que tiñan un tipo de normativa adaptado a un tipo de vía concreto, pois a realidade actual é que son outro tipo de vía. Falo sobre todo de estradas convencionais, con normativa de estradas convencionais que neste momento deberían ser tratadas como travesías ou como vías urbanas, porque medraron os núcleos de poboación e siguen mantendo as normativas anteriores. Sobre todo aquí falamos de velocidades máximas permitidas, pois están a seu mellor de 70 que están pasando por núcleos de poboación. Falamos tamén de outro problema que creemos que é importante para os accidentes de peóns e ciclistas, que ten que ver con que zonas que si están adaptadas a 70, aínda que a realidade da vía é outra, aparcan vehículos nesos arcéns porque é un núcleo de poboación, cando en zona de 70 non debería haber para aparcar os vehículos. Por lo tanto, que grado de incidencia cree vostede que esta falta de adaptación á normativa pode ter neste tipo de siniestros? E despois, o que lle dicía ao principio, o tema da pedagogía, da educación vial. Eu coido que no tema dos ciclistas, que ao mellor ou incluso dos tractores, ainda que, pola idade, ao mellor aquí non encaixaría, ou sería moi a longo prazo, que ao mellor máis que facer talleres de riscos e demais, que o que precisamos é introducir no ensino materia de seguridade vial, traballar no ensino continuo da seguridade vial, na concienciación, e despois tamén revisar o modelo para sacar o carné de conducir, que é un modelo moi mercantilista, moi para sacar o carné moi rápido, pero que non profundiza o mellor na concienciación e profundiza en outro tipo de cuestións, e que nos entendemos que habería que revisalo e buscar outros métodos que sexan moito máis efectivos.
Co tema dos tractores, unha pregunta nada máis. Vostede comentaba que propoñía algún curso de riscos e demais. Se o propón como unha proposta de mínimos, se cree que mellor se podería facer algo máis, ou se cree que con eso podería ser suficiente, simplemente iso. Outra cuestión tamén moi rápida co tema dos vehículos sin seguro. Por que considera vostede que non se lle facilita ese fichero? E outra cuestión que me entra a mí a dúbida, porque vostede facía o exemplo de coches no palleiro. Se alguén ten un coche no palleiro, non o vai utilizar. O sea, se alguén ten un coche que ten dado de alta pero non o vai a utilizar durante 2, 3, 4 anos por calquer tipo de motivo, claro, que propoñemos ese tipo de solución? Porque se non está circulando tampouco será ningún problema. Non é a dúbida que se me quedou así na cabeza no momento que o comentou. E despois, con respecto ao custo dos seguros, como decía Vara, os pontevedresas non somos moi diferentes dos demais. Aquí nos daría para brincadeiras, pero a realidade é que evidentemente seremos igual que os demais neste sentido. E os outros dos factores, o parque móvil, si considera que aquí temos un problema de parque móvil envellecido maior a outros lugares. Despois, como afecta a outra parte que é o estado das vías en Galicia. Nós polo menos decimos que o converteron no punto negro das estradas do Estado. Aquí temos a autovía con maior siniestralidade do Estado, con moita diferencia sobre a segunda. Aquí temos a autoestrada con máis siniestralidade do Estado. Temos a maior concentración de puntos negros na rede de estradas convencional do Estado. Polo tanto, canto cree que incide esta cuestión nese elevado precio de seguros? E pola miña banda máis nada, e moitas gracias polas respostas.